hacer firmar este convenio con el alcalde de Gondomar o alcalde Ferreira o su gobierno decidieron que a actuación do Reacpón fora a adecuación urbana sostible na Praza Rosalía de Castro e a súa contorna. A Deputación e aporta casi 667.000 e o Concello de Gondomar casi 167.000. Vai a ser unha actuación que sigue o que xa comenzou coa chegada do alcalde Ferreira Gondomar de reconstruir todo que é a trama urbana que levaba demasiado tempo sin ter unha planificación. E hoxe non hai quen recoñeza a Gondomar e eu quero facer este recoñecemento público porque certamente a transformación é total e absoluta, non? Tiñamos as ideas claras en Gondomar respecto á humanización, á transformación do modelo de pueblo, pero era inviable sin contar co investimento necesario e co apoio da Diputación de Pontevedra. Está claro que aquí todos somos iguales, independentemente do cor político, baixo criterio obxectivo. Eso di moito da institución e di moito da súa presidenta, que o que amosa pois, é unha altura de miras importante. Era impensable hai 6 anos que houbera un investimento tan grande da Diputación de Pontevedra en Gondomar. Se o mundo local é eficiente, se o mundo local é capaz de executar cos poucos recursos que teñen, se o mundo local é capaz de desenvolver grandes proxectos, hai que existir as outras administracións, Xunta de Galicia e Goberno do Estado, que hai que dedicar recursos aos concellos, que teñen que ter recursos, porque son os que mellor responden ás transformacións que se necesitan neste século XXI.